Responsabilidade, compromiso, paciencia, aprendizaxe e moito amor. Coidar significa acompañar e adaptarse aos cambios, aínda que o camiño se volva moi difícil. Os cuidados é a cousa máis importante do mundo, porque se a persona está un pouco deprimida ou eso, pois necesita que lle faga moita compañía, que si pode camiñar, que a saques a camiñar, que fales con ela, que, bueno, moitas cousas. Os cuidados son básicos e moi necesarios. Significan acompañamento, alimentación, control da medicación, afecto. Felicidad, porque me apoyan. Para mí os cuidados representan a evolución de toda unha vida. Nacemos sendo cuidados, medramos, facémonos adultos e maiores, sendo cuidados e cuidándonos. Para min, os cuidados representan dedicación e acompañamento que ofrecemos ás persoas que o precisen e, ademais, neses momentos de vulnerabilidade, creo que debemos preservar a dignidade persoal e, polo tanto, ofrecer un bo trato amable e cercano. Cuidar a quien quiero es un orgullo, es lo mejor para mí. Cuidadores de una persona con Alzheimer. Esto supuso para nosotros un sacrificio tanto a nivel personal como profesional y forma parte de nuestro día a día. Pois representan estar pendentes en todo momento de todas as necesidades que teñen os nosos enfermos. Bueno, para mí representa un trabajo muy importante porque cuidar a una persona es como si fuera la propia familia de uno. Ser agradable, cariño e paciencia. As cousas que lle gustan, darlle as comidas e iso todo, e falar con eles, a veces escoitalos é moi importante a veces. Que me cuidaran bien, que me dieran un pouco de cariño, que me dieran, non sabes, algo deso. Os cuidados representan que a la persona que tienes que cuidar mucha fuerza, mucha ayuda y mucho poder y mucho amor. Lo más importante es estar segura, que no pase nada. Eu creo que a maior labor que facemos as cuidadoras é a compañía, porque, bueno, creas un vínculo tan especial que acaba sendo da súa familia, tanto para as persoas que viven solas como as que viven acompañadas. É moi bo sensibilizar as nosas crianzas dende a infancia, tanto desde as escolas, nas casas, as familias, e criar na igualdade, para que normalicen pois calquera tarefa independentemente do xénero. Coidar creo que é unha tarefa de todos e, polo tanto, tamén creo que a conciliación é moi importante no noso traballo, é fundamental. Todos vemos que no día a día, no cuidado das persoas dependentes, somos mulleres as que facemos esta tarefa. Esta é unha realidade que como sociedade deberíamos mellorar, non hai nada biolóxico que nos faga as mulleres máis capaces para tal tarefa, isto debería ser máis paritario. De participar no seu natural cuidar porque é moi importante, porque saben o que costa, saben o que hai que ter moita paciencia e tenen que participar para cuidar, porque unha persona que está no mundo de Alzheimer non é fácil cuidar. ¿Qué piensas tú, papá, de que los hombres tengan que cuidar a los niños? El cuidado no entiende de género. Mi mujer siempre me cuidó a mí, ahora lo cuido yo. Como tiene que ser. Cuidar é unha responsabilidade moi alta que non ten sexo. As persoas ás que lle tributamos o cuidado normalmente son persoas moi achegadas a nós. Entonces penso que aparte de ser unha obriga é un deber de convivencia o poder ter esta fortuna de poder cuidadas. Bueno, todo, porque eu estuve con miña nai de 17 anos, sei o que non me gustaría que me pasara a mí, pero
Necesitamos contar máis axudas da Seguridade Social para a adquisición de elementos tales como camas articuladas, grúas, etc. Bueno, pois eu creo que máis reconhecemento, dada a gran labor que estamos a facer, acompañando a estas persoas. Pois, sobre todo, o que máis demandamos é que as resolucións e revisións, tanto de dependencia como de discapacidade, se fagan no menos tempo posible. A necesidade básica, porque, sobre todo, cando vamos a centros sanitarios, hospitais, etc., é moi complicado. Bueno, sobre todo é el respeto que tengan hacia uno y que valoren a uno como persona y como el trabajo que uno hace. Ás veces as respostas a estas demandas son tan tardías que nos vemos obrigados a renunciar a cousas ou mesmo ao noso traballo porque é unha tarefa nada doada que ocupa moito tempo e nos vemos solo ante o problema. Necesitaríamos algún recurso máis para poder conciliar a vida laboral coa vida que temos que facer na casa cos nosos maiores. Información é formación. O Alzheimer, desgraciadamente, está moi presente na nosa sociedade, pero aínda segue a ser un gran descoñecido en canto a como tratar o enfermo. Apoio emocional e tamén orientación. Todas estas tres van a facer que nosotros podamos facer millor ou realizar millor o cuidado dos nosos maiores. En canto ás demandas das cuidadoras, creo que é moi importante a formación constante, tamén visibilizar un pouco máis o noso traballo, xa que creo que realizamos unha labor social imprescindible. Eu tamén teño unha rapaza que me vai facer a limpieza, falo con ela, se teño que ir á compra, lévame no coche e traime. Estou moi contenta con ela. La limpieza y la comida. No pido otra cosa. Que limpiasen mi casa y que me hicieran los recados que yo no puedo. Un centro de día, eses cuidados. A residencia, o centro de día e a axuda a domicilio. E sempre se aprende cousas, falas ca xente, pois tes que salir da casa, hai que ducharse, arreglarse un pouco, que da outra maneira ao mellor estabas da casa ali, pasaba a manhã tudo feito. Porque mientras está aquí, o sea que está bien cuidado física y anímicamente, y entonces yo en ese tiempo puedo hacer mis cosas y atender a mis necesidades. Os coidados deberían estar repartidos entre todas as persoas, independentemente do seu xénero, para poder ter as mesmas oportunidades tanto na vida persoal como laboral. É moito máis complicado acceder a un traballo se tes unha persoa a teu cargo. Habería que reformularse moitas cousas para poder conciliar de verdade. E, por suposto, conciliar todos os xéneros, non só as mulleres. Os coidados están feminizados, tanto na vida persoal como profesional. Precisamos un cambio social para romper con isto e poder ter unha igualdade real. Coidar é cousa de mulleres e témolo tan integrado que a min mesma dixeronme: mellor tes que teñas unha filla, porque así xa te coida de maior. Se as coidadoras paramos, o mundo para. E ás veces penso que teríamos que facelo para que a xente fose moito máis consciente.